Ola, bo día, como estamos? Aquí estou eu ca miña caixa. A ver se somos quen de sacar este conto da caixa. Seremos quen? Seguro que sí. Hola, mangas, hola, veña, axúdame. Preparadas, preparados, Inés, Alba, veña. Conto! Nada. Un pouquiño máis forte. Conto! Nada, non vai. A ver, poñemos cara de vos e de boas e pedímoslle por favor. Por favor, conto. Nada, non vai. Cantamos a canción? A ver como é. Conto, conto, sal da caixa, conto. Esperade, esperade, que di algo, que di algo. Que hai no fondo que non escoita, que se podemos berrar un pouco máis. Veña, a de tres, berramos un montón. Unha, dúas, tres. Conto, conto, sal da caixa, conto. Ahora sí, temos aí o conto de hoxe. O conto de hoxe que está aquí, este en catalán, titúlase La maneta gallineta, que é algo así como, bueno, en castelán traducírono como jugamos con las manitas, e eu traduzo como xogamos coas manciñas e xa está. É de Mar Venegas e Miguel Ordóñez, é editorial e Convel. E este conto ten aquí atrás un código QR e se o escaneas co móvil, pois xa che sale a canción, vale? Porque é un conto con canción. E di: Vedes, e aquí tamén está o símbolo que hai que ir facendo a medida que se vai cantando. É moi completo, este conto é moi completo. Faltáballe ser en galego, pero bueno, non somos perfectos. Cacarexa a galiña dende a leira ata a cociña, perdeu os seus pitiños do máis grande a cativiña. E chamos botando un berro. Como berran as galiñas? Co, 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 co. E aparece o máis fedello e chámaos dando un salto. E aparece así o máis alto. Onde está máis cativiña? Faltan ela e o irmanciño, pía do baño salón. Cando chega o mangallón, logo sae a miudiña que estaba trala mesiña. Ai, galiña, galiñiña, xogamos coas manciñas. A ver, que o imos a repetir. Todos cas mans, vale? E di: Cacarexa a galiña dende a leira ata a cociña. A galiña chora, por que chora? Perdeu os seus pitiños do máis grande a cativiña. E chámaos botando un berro. Co, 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 co. E aparece o máis fedello e chámaos dando un salto. Así. E aparece así o máis alto. Onde está máis cativiña? Faltan ela e o irmanciño, pía do baño salón. Cando chega o mangallón. Logo sae a miudiña que estaba trala mesiña, pero vólvense a agochar, outra vez queren xogar. Aí está a galiña con un pouco de cara de resignación, porque xa se lle deberon de agochar un montón de veces. Ai, galiña, galiñiña, xogamos coa manciña. A ver, como era? Cacarexa a galiña dende a leira ata cociña. Perdeu os seus pitiños, do máis grande a cativiña. E chámaos botando un berro. Co, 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 co. E aparece o máis fedello e chámaos dando un salto. E aparece así o máis alto. Onde está máis cativiña? Faltan ela e o irmanciño. Pía do baño ao salón e aparece o mangallón. Logo sae a miudiña que estaba trala mesiña. E a galiña toda contenta, pero vólvense a agochar. Outra vez queren xogar. Ai, galiña, galiñiña, xogamos coa manciña. Moi ben, espero que vos gustara. Xa sabedes, en castelán rima algo mellor, pero en galego mola moito máis porque é moito máis cantarín. A traducción é miña, por iso non rima tanto. Guardamos o conto na caixa e cantamos a canción de Berce, como é. Grazas, conto, moitas grazas, conto. Descansa, conto, ata outro día, conto. A ver, un poquiño máis baixo. Grazas, conto, moitas grazas, conto. Descansa, conto, ata outro día, conto. Moi ben, aí deixámoslo conto. Eu despídome, ata mañá. Chao, chao, abur, abur.